Na Arxentina continúa o operativo de busca do submarino desaparecido hai xa 8 días e ante a falta de pistas certeiras sobre o seu paradoiro, a angustia aumenta. Cristina Terceiro. Aquí na Arxentina viven sares torainres de moitísima angustia pola desaparición do submarino Ara San Juan en aguas do Atlántico Sur con 44 tripulantes a bordo. Hai xa máis dunha semana que se perdeu o contacto con avío e as reservas de oxígeno poderían estar nun punto crítico. Polo momento, ninguén quere perder a esperanza. A Armada Arxentina, no seu último comunicado, informou que están a seguir un novo indicio, unha anomalía hidroacústica, é dicir, un ruido detectado nunha zona de influencia do submarino que se vai a investigar. Polo momento, non se descarta ningunha hipótese. Mentres, continúa a chegar a axuda internacional procedente de máis dunha decena de países para participar nun rescate que depende das condicións meteorolóxicas. Ademais, un hospital próximo á zona de rastrexo xa se está a preparar ante unha eventual recepción dos tripulantes. A medida que pasan as horas, o desánimo ábrese paso nas familias dos 44 tripulantes que leva o submarino Ara San Juan. Nos sentimos devastados, nos sentimos impotentes. A Armada admite que son momentos decisivos para a tripulación, supoñendo que lles fose imposible renovar o oxígeno da nave. Estamos todos preocupados, igual que os familiares. Hoy se estaría concretando el día séptimo, que es un día estadístico en cuanto a la capacidad de oxígeno. Esta noite lanzouse unha grande operación para dar co submarino e máis de medio cento de barcos e avións emprenderon unha nova busca na que era a súa ruta de regreso á base de Mar del Plata. O motivo é un ruído que se detectou o mesmo día en que desapareceu, e do que só se informou onte, despois de moitas análises centralizadas nos Estados Unidos. De momento non hai certeza de que fose unha explosión. Concretamente, é unha anomalía hidroacústica, é un ruido, hai que chequearlo, corroborarlo, a tal efecto, como sempre, sin descuidar as outras áreas de patrulla. As autoridades informarán hoxe sobre este último ruido, que se produciu 3 horas e media despois de que o comandante do submarino establecera a última comunicación por satélite.